Bueno, empezamos. Bos días. Rematamos o Consello da Xunta de Galicia, como sempre. Paso a dar conta dos principais asuntos tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Vicepresidencia Segunda, aprobación dos criterios de distribución do Fondo de Cooperación Local nunha das partes do Fondo Adicional. Como saben, o Fondo de Cooperación Local este ano está dotado cunha cifra máis alta que ningún ano, 143,4 millóns de euros, un 14% máis que no ano 2022. Este fondo se divide a súa vez en dous fondos, un fondo base, que é a súa meirande parte, e despois un fondo adicional, que serían 30 millóns deses 143. E, a súa vez, o fondo adicional, que é o obxecto deste acordo, se divide en dúas metades, non exactamente a cantidade, pero prácticamente 15,6 deses 30 millóns son para municipios con menos de 15.000 veciños. Esta parte para os municipios de menos de 15.000 veciños foi a que foi o obxecto do acordo que paso a relatar, que é que aprobamos os criterios e requisitos que deberán cumprir os concellos para poder acceder a este fondo adicional, insisto, deses 30, estes 15,6, que son para concellos de 15.000 veciños. Despois habería outros 15 millóns e o resto, ata 143, esa distribución, como saben, é incondicional en función dunha serie de requisitos obxectivos. Pero esta parte, estes 15,6, foron os que hoxe aprobamos esos criterios no Consello da Xunta de Galicia e eses criterios se materializan en tres liñas de axudas. Primeiro, haberá 8 millóns deses 15,6 para melloras de eficiencia enerxética nos edificios municipais destes concellos de menos de 15.000 habitantes, melloras en edificios municipais que poden ser edificios educativos, deportivos, de carácter social ou sanitario se son propiedade dos concellos, se centra en cambios de caldeiras por outras de enerxías renovables, obras de climatización, mellora de eficiencia nas cubertas dos edificios, melloras de iluminación, bueno, todo o que se poida facer en este tipo de edificios ata 8 millóns de euros, insisto, edificios municipais en concellos de menos de 15.000 habitantes. Despois, outros 2 millóns de euros para que estes concellos poidan mercar maquinaria, equipamento ou vehículos para prestación de servicios municipais, todo tipo de servicios municipais centrados sobre todo en servicios de obra, recollida de liso, este tipo de vehículos. E a terceira, 5 millóns para mellora e modernización das redes de abastecemento municipal destos concellos de menos de 15.000 habitantes. Van ter máis puntuación, de acordo cos criterios establecidos con Augas de Galicia, pois aqueles que fixeran xa unha auditoría ou que a fagan cando se convoquen para minimizar as perdas de auga ou que vayan facer actuacións vencelladas a controlar os consumos, instalación de contadores, aparellos para reducir as perdas de agua que se podan dar na súa rede, bueno, todo o que teña que ver con combatir posibles situacións de seca. Xa digo, estes serían estes 15,6 millóns, os outros 14,4 hasta rematar, hasta chegar aos 30 do fondo adicional, pois se seguirán adicando, igual que se adicaron estes últimos anos, a adquisición de vehículos de emerxencia, retirada de niños de vespa virutina ou limpieza de faixas secundarias, entre outras actuacións. Xa se viñan adicando estes anos e se volverán a dedicar. A novidade son estes 15,6 a estas tres prioridades e o resto, ata, insisto, 143,4, que foi a cantidade máis alta que dá polo Fondo de Cooperación Local, e casi 80% se siguen distribuindo para a financiación incondicional, é dicir, para aquilo que cada concello desese investilo. Cambiando de área, a Axencia Galega de Turismo propuso e o Consello acordou, na liña, ademais, dun compromiso que eu mesmo adquirín durante o discurso de investidura, a creación dun área de termalismo específica na Xunta de Galicia para aglutinar as diferentes áreas que nas diferentes consellerías a día de hoxe se adican a esta materia. Estou falando de Vicepresidencia Primeira na parte de recursos mineiros, sanidade na parte que ten que ver o termalismo con sanidade, turismo o que ten que ver con turismo. Bueno, pois o que facemos agora é crear esta área específica que dará encadrada na Axencia de Turismo de Galicia, pero o que fará é coordinar e asumir as competencias que ata agora estaban sobre termalismo residenciadas en varias consellerías, entendendo que a parte máis importante, máis visible, non a única, pero con máis proxección exterior, é a que ten que ver
con termalismo como recurso turístico. Por eso se creará esta área de turismo termal na Axencia de Turismo de Galicia, área específica, e ademais vai ter a súa sede na cidade de Ourense. As funcións son varias, pero para resumirlas, aparte de aglutinar todas as competencias, pois fomentar a modernización de infraestructuras existentes e crear novas, mediante a convocatoria de axudas, crear novas infraestructuras, diversificar o sector para atraer a novos segmentos de poboación na utilización do termalismo, promover a integración do termalismo galego en proxectos europeos de turismo de saúde ou a creación dunha marca propia que identifique o turismo termal galego. O sea, digo, son algunhas das funcións que terá este órgano de nova creación e que terá a súa sede na cidade de Ourense. Seguindo na área de turismo, volvimos a renovar o convenio que dai un tempo mantemos co Arcebispado de Santiago para, concretamente, un convenio coa Fundación Catedral para colaborar en dúas cousas, no reforzo da seguridade en todo o complexo catedralicio e tamén na atención aos visitantes no Centro Internacional de Acollida aos Peregrinos. Vai ser algo máis de 1 millón de euros, concretamente 1.054.000, distribuído dos seguintes xeitos: 730.000 para reforzar o persoal de seguridade tanto na catedral como no propio centro de acollida aos peregrinos e 324.000 para apoiar o funcionamento deste centro de acollida aos peregrinos que, como saben, o ano pasado recibiu a casi 500.000 peregrinos. Cambiando de Consellería, Consellería de Política Social, na intención de seguir mellorando os servizos a disposición das persoas con algún tipo de discapacidade ou ben persoas maiores que requiran de servizos de atención da política social. Neste caso, porque desto vai acordo, persoas con Alzheimer, e dentro da política de extensión e de atención a persoas que padecen esta enfermidade. Por darles un exemplo, en ano 2009 se duplicaron o número de prazas públicas de atención ao Alzheimer, pasamos de 230 que había no ano 2009 a 520 na actualidade. Por lo tanto, queremos dar un paso máis na atención destas persoas en centros de día dedicados a cuidar a persoas con Alzheimer e o que acordamos foi a consolidación de 300 prazas. Hai máis, pero se consolidan 300 prazas por primeira vez en réximen de concerto, é dicir, a todo agora o que se facía un centro tiña unha serie de prazas concertadas e, polo tanto, dentro dese concerto, dentro desas prazas, pois as persoas podían decidir ir ou non ir a ese centro concreto que tiña esas prazas. Ora cambia o sistema e o sistema de concerto o que ven. Para que me entendan, o que facemos é concertar as propias persoas, é dicir, unha persoa terá o dereito, amparándose nese concerto, a elixir, dentro das vacantes que haxa, o lugar donde queira que se lle preste atención. Con eso homoxenizamos as condicións dos usuarios. Este réximen de concerto, que se estenderá ao resto dos servicios sociais, supón 18,5 millóns de euros en 4 anos ata o ano 2027 para atender a estas persoas que teñen Alzheimer. Sen ninguna dúbida, é un novo sistema de prestación de servicios sociais que supón unha homoxeneización e, sobre todo, unha comodidade e unha maior liberdade para as persoas que recurren a estes servicios para poder elexir onde queren que se les presten estes servicios. Cambiando de Consellería, Consellería de Cultura, fixemos balance do traballo realizado nos últimos anos en materia de digitalización dos recursos culturais e, sobre todo, plasmar e medir o éxito que teñen en canto a aceptación dos usuarios. A Xunta de Galicia conta con unha plataforma que se chama Galiciana, que o que intenta é aglutinar todo o patrimonio cultural galego que este digitalizado, o que procede de bibliotecas, de arquivos, de museos, de fundacións culturais que verten o seu patrimonio nesta plataforma galiciana, e o que acreditamos é que o número de usuarios vai crecendo dun xeito significativo ata o punto de que isto que veía este balance, que se veo o Consello da Xunta de Galicia, se multiplicou por 4 nos últimos 5 anos. No 2018 foron 73.000 as persoas que consultaron algún tipo de documento na plataforma galiciana e no 2022, a datos pechados, foron máis de 325.000. Hai moitas obras digitalizadas, son 15 repositorios, Biblioteca Arquivo de Galicia, Museo do Pobo Galego, Real Academia Galega, Fundación Barrié, se poden consultar prensa histórica, actas de concellos, cartografías, ilustracións, manuscritos, obras clásicas de lectura galega. O obxectivo, visto esta aceptación, insisto, se multiplicou por máis de 4 nos últimos 5 anos e seguir ampliando os recursos e os repositorios desta plataforma galiciana.
Cambiando de Consellería de Infraestructuras, seguindo coas medidas para fomentar o uso do transporte público, hoxe aprobamos os proxectos de execución de 2 aparcadoiros disuasorios na comarca do Salnés. Van estar os dous. Son 1 millón de euros en total o investimento dos dous e van poder crear 136 prazas de aparcamento. O objetivo destes aparcamentos disuasorios é impulsar que máis cidadáns darles facilidades para compartir coche nos seus desplazamentos entre zonas de Salnés, hacia Pontevedra, hacia Vigo, hacia Santiago. É dicir, que poidan chegar cos seus vehículos a un punto de encontro, poidan deixar estacionados o resto dos vehículos e sigan todos nun vehículo compartido. Esta é a función principal destes parkings disuasorios, que xa digo, van ser dous. Un estará en Vilagarcía, na glorieta da vía de alta capacidade de Cambados Vilagarcía, constará de 59 prazas e outro vai estar no Concello de Ribadumia, na contorna da rotonda entre a autovía do Salnés e o núcleo de Barrantes, con 77 prazas de estacionamento. Xa digo, son lugares próximos a vías de comunicación de alta capacidade, puntos de saída, e, polo tanto, o que intentamos é que sexan tamén puntos de encontro e a xente poida aparcar os seus vehículos e compartir un único vehículo. A previsión é licitar as obras no mes de marzo e os traballos comenzarán tras o verán. Consellería de Medio Rural, nova concentración parcelaria. En esta ocasión, no Concello de Trasmiras, aprobamos a declaración dunha nova zona de contación, como decía, Concello de Trasmiras, parroquia de Escornabois. Buscamos realizar casi 300 hectáreas repartidas en 2.600 parcelas e beneficiar a 700 propietarios. É un concello que conta xa con varios procesos de contación parcelaria, algúns pechados nos últimos tempos e outros siguen en proceso, e con esta que aprobamos hoxe serían 28 as contacións parcelarias declaradas dende o ano 2021 en toda Galicia, 23.000 hectáreas, 110.000 parcelas e máis de 16.000 propietarios afectados. Por darles outro dato máis, dende o ano 2009 son de 120 millóns, 118, e os investidos pola Xunta de Galicia en procesos de concentración parcelaria. Nos últimos 3 anos se remataron xa 25 procesos de concentración parcelaria e, como os decía, hoxe están abertos 28. 25 xa pechado nos últimos 3 anos e 28 abertos tamén nos últimos 3 anos. Cambiando de acordo, presidindo a mesma Consellería de Medio Rural, aprobamos destinar 9 millóns de euros a axudas para que as PEMEs do sector forestal madeira invistan en tecnoloxía e poidan mellorar a comercialización dos seus produtos. Son 5 liñas de axuda. Unha para mercar maquinaria que permita realizar tratamentos silvícolas, basicamente comprar procesadoras de madeira ou taladoras. Outra, comprar tractocargadores, equipos de corta ou empacadoras para aproveitamento de biomasa. Outra máis, maquinaria específica para aproveitar a castaña e a resina. A cuarta, implantar plans ou ferramentas de xestión empresarial nas PEMEs que se dediquen ao sector forestal madeira. E, por última, esta é novedosa, ademais, a adquisición de maquinaria vencellada ao proceso de primeira transformación da madeira. Digo, serían 5 liñas de axuda, esa cantidade que lles decía de 9 millóns de euros, e as condicións, se pode presentar calquer PEME ou micropeme do sector forestal, porque as condicións son, a parte que se dediquen a esta actividade, que teñan menos de 250 empregados e que non facturen máis de 50 millóns de euros o ano. Cambiando de Consellería de Medio Ambiente, na súa faceta de responsabilidades en materia de vivenda, hoxe fixemos balance da execución e das perspectivas respecto dos fondos Next Generation en materia de vivenda que xestiona esta Consellería. A verdade é que os índices de execución destes fondos son satisfactorios, a pesar de que algúns veñen moi condicionados, son transferencias do Estado na parte que lle toca á Comunidade Autónoma de fondos Next Generation. A día de hoxe, o 90% dos 88 millóns de fondos Next Generation que xa recibimos para impulsar melloras enerxéticas en vivendas, xa están adxudicados. Moitos deles executados, pero, en todo caso, todos adxudicados moi por diante da data límite que se nos dera para esta fase. En concreto, 78 millóns dos 88 están xa adxudicados, pois decía que son sobre o 90%, e servirán para facer obras en máis de 14.500 inmobles. E, ademais, o número final de inmobles beneficiarios está un 25%, según os datos da Consellería, por riba do que estaba previsto inicialmente. Se chegará a un 25% máis de inmobles, unha vez que este executado todo o que se preveía, en principio, cando comenzou todo o proceso
de adxudicación. Por darles algún dato máis deste balance de execución, por exemplo, son varios subprogramas. O programa de rehabilitación enerxética de barrios, rehabilitación integral, xa está executado ao 100%, e o 90% de execución en achegas para reducir o gasto enerxético en vivendas de concellos, en vivendas que estén en concellos que teñan menos de 5.000 habitantes, e 86% a día de hoxe axudas para a rehabilitación enerxética en edificios xa construídos. Por lo tanto, xa digo que son niveles de execución creo que bastante aceitados e acreditan o que tantas veces temos repetido que respecto á execución de fondos Next Generation hai unha diferencia importante entre a execución que estamos facendo ás comunidades autónomas dos fondos que se nos transfiren e a execución que se está facendo dentro do Goberno Central mediante a convocatoria de PERTES, dos cales moitos a día de hoxe están todavía sin empezar a súa tramitación. Consellería de Sanidade, un paso máis para a construción do pioneiro, vai ser o primeiro dos centros de protonterapia dos varios que se van a construir en España. O primeiro, o que empezou os trámites antes, é o de Galicia, por lo tanto, esperemos que sexa o que antes pode estar en funcionamento. De feito, a previsión que me trasladaba a Consellería de Sanidade que en suño do ano 2025, é dicir, dentro de algo menos de 2 anos e medio, xa se poida estar atendendo pacientes neste centro. Como os dicía, fomos a primeira comunidade de España en licitar as obras, a que estamos dando pasos máis rápido, investimento importante, 22,2 millóns de euros, e o que compre, precisamente para cumprir este objetivo, é que todos aqueles trámites de carácter urbanístico, de carácter administrativo, que se poidan adiantar, se adianten dentro do marco legal, e para iso acudimos á Lei 3/2016 que permite toda esta axilización, é reducir ao mínimo todos os prazos administrativos, modificar o planeamento urbanístico para garantir o bo encaixe deste equipo punteiro dende o punto de vista urbanístico. Por tanto, o que decidimos hoxe no Consello da Xunta de Galicia foi toda a tramitación necesaria amparándonos nesta Lei 3/2016. E en paralelo, porque isto é para os trámites de carácter administrativo urbanístico, estamos procedendo á adxudicación do concurso para a redacción do proxecto, para a execución das obras, facelo de xeito conxunto, desto xa dimos conta en algún outro Consello da Xunta de Galicia, xa digo, con ese objetivo de que un centro que vai tratar tumores de difícil acceso, que vai reducir o tempo dos tratamentos oncolóxicos e que, polo tanto, vai minorar os efectos adversos, que este canto antes en funcionamento. Como saben, estará situado fronte ao Chus, 2 plantas, incluso con espacio para albergar unha terceira planta, e vai estar comunicado cos 2 hospitais próximos, o Clínico e o Gil Casares. Último acordo en materia de economía, acordo de informe, tomamos razón do récord de exportacións que conseguiu bater Galicia no ano 2022. Alcanzamos por primeira vez a cifra de 30.000 millóns de euros exportados polas empresas galegas. Este é un novo rexistro histórico que, ademais, ten moita potencia, pensando que rematamos cun saldo favorable de 2.800 millóns de euros entre importacións e exportacións, mentras o conxunto de España o saldo é desfavorable, son máis as importacións que as exportacións en 68.000 millóns de euros. Nos temos 2.800 millóns de euros máis exportados que importados en produtos para Galicia. Xa dicía que esta cifra é unha cifra récord, rexistro histórico, 30.000 millóns de euros, 4.600 millóns de euros máis e un 18% máis que no ano 2021. E, xa les dicía, pechamos cunha balanza comercial positiva, cosa que non sucedeu no conxunto de España. E por eso, esta foi a primeira parte do acordo, fixemos este balance francamente positivo e tomamos acordo de destinar 2,3 millóns de euros a axudas para seguir impulsando accións de internacionalización das nosas empresas, tanto as PEMES como as grandes empresas galegas. Seguir fomentando a súa saída exterior e, por tanto, que poidan seguir comerciando e vendendo produtos no exterior. O objetivo é promover ata 200 iniciativas en máis de 30 países, os que actualmente estamos exportando, a través, sobre todo, de misións comerciais, tanto para PEMES como para grandes empresas. En total destes 2,3 millóns de euros, 1,9 serán destinados a PEMES para que podan facer misións comerciais e os restantes 400.000 euros para grandes, 360.000 concretamente, para grandes empresas tamén que queran promover, ou empresas de máis tamaño que queran promover misións comerciais. Por dar ese último dato, dende a creación destas achegas, porque non é o primeiro ano que se fixo, así se explica o bo balance, a Xunta xa destinou máis de 12 millóns de euros a impulsar
actuacións en 70 países diferentes. Recordo que as deste ano se centran en 30 países donde ou xa temos un alto nivel exportador ou queremos abrir novos mercados con estas misións comerciais. E estes son os asuntos principais que lles quería trasladar e quedo, como sempre, a súa disposición para as preguntas que queira facer. Sí, presidente, sobre o Goberno Central, quería preguntarlle a súa opinión sobre a decisión de potenciar o negocio internacional de Renfe, da Compañía Pública de Ferrocarrís, facendo máis viaxes a Francia, mentre non se alude a ese nivel de negocio con Portugal, e por outra parte tamén con que impresión se queda sobre o proceso de negociación ou non negociación para a reforma da lei do SO si e si entre os socialistas e Podemos, os membros do Goberno de coalición. Sí, eu, sobre a primeira pregunta, creo que xa tive a ocasión de respostar noutro Consello e de comentar que me chamara moito a atención que mentras se nos decía no Ministerio de Fomento que non se podían comprometer plazos porque os trens estaban en probas e, por lo tanto, cando se fala de seguridade, para eso son as probas, falar de plazos é perigoso, ao mesmo tempo, eses mesmos trens, falamos deses 30 unidades que se van destinar, pois, trenes a Galicia, esos 7 que pedimos, pero tamén este tráfico internacional, había anuncios institucionais de Renfe donde decían que antes de que rematara o mes de xuño estas novas liñas estarían en funcionamento. Por lo tanto, aquí vemos unha nova contradición e un novo diferente rasero entre aquelo que lle interesa a Galicia en materia ferroviaria e aquelo que parece ser que lle interesa ao Goberno porque lles interesa outras comunidades autónomas as que consideran que teñen que coidar máis. Non é de recibo, nin parece normal. Eu tive a ocasión de entrevistarme este mesmo luns co embaixador de Portugal en España que me trasladou a súa preocupación e despois tivo unha reunión onde a fixo pública sobre o diferente nivel de compromiso que o seu goberno, Portugal, estaba observando entre o que eles mesmos estaban facendo, anunciando decididamente con orzamentos, con execución e con compromiso de prazos no AVE por o Porto e a parálisis que observaban as dotacións do Goberno español. A mí me preguntaba se tiña datos e eu lle tuve que decir exactamente a verdade. Non será por non telos pedido moitas veces, pero o único que sabemos é que hai estudio sobre estudio, consultoría sobre consultoría e ao final non avanza absolutamente nada, cada vez máis alternativas, ninguna concreción e a única concreción son 30.600 euros nos orzamentos para a saída sur de Vigo, é dicir, a conexión do AVE español, do AVE galego con Portugal. Por lo tanto, bueno, me parece que unha vez máis se ve que non somos unha prioridade, e eu lamento moitísimo, porque aquí xa non estamos falando solo do Servicio Ferroviario de Galicia, que lógicamente o que máis me ten que interesar a mí e o que teño que defender. Me decía o embaixador a Portugal que ele estaba falando da conexión do AVE de Portugal co AVE, non era a salida de Vigo, era a salida a Galicia, a salida a España do AVE portugués. Por tanto, eles tampouco entendían moi ben o que é unha realidade, o desinterés do Goberno, a día de hoxe, o Ministerio de Fomento, polas infraestructuras do noroeste español e, por tanto, de Galicia. E a segunda pregunta, mire, eu me confieso, a parte de perplexo, escandalizado, non entendo nada, igual que non entende nada a maioría dos españoles, donde vemos como cada día xa estamos por enriba do 10%. Según alguna noticia dos rebaixas de penas e as escarcelacións que se están producindo pola lei de solo sí e sí en toda España, máis do 10% están en Galicia, e seguimos vendo unha discusión infantil, enchida de soberbia entre os membros do Goberno, unha intentar derivar responsabilidades, anuncios do presidente do Goberno dicíndonos que a reforma xa está en marcha, pero ao mesmo tempo que o seu socio dicíndolle que hai que consensuala, non sabemos nada. O que sabemos é que pasan os días, esa modificación non comeza, o dano está feito, pero canto máis tempo tarde en modificar a lei, máis delincuentes sexuais se poderán acoller os beneficios que está supoñendo. Por lo tanto, eu pido que rematemos con isto unha vez, e agradezo, tive a ocasión de decirlo outro día nunha xuntanza na que estaba o propio presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, agradezo a responsabilidade do Partido Popular que quere acabar con todo isto e, por enriba de calquera outra cousa, pon o interese xeral e ofrece o seu apoio ao Partido Socialista, si que realmente é real esa vontade de modificar a lei canto antes. Bos días, presidente. Bos días. Cuestións. A primeira é relacionada con estas prazas concertadas nas residencias. Dicía vostede
que se vai extender despois ao resto de servizos sociais. Non sei se nos pode detallar un pouco máis e, en todo caso, se isto pode abrir a porta a unha certa privatización destes servizos. Por outro lado, quería preguntarlle que lle parece ou se respalda vostede esas críticas que facía o presidente da patronal de Pontevedra, Jorge Cebreiros, o aumento de salario do señor Garamendi. Gracias. Sí, no, respecto a primeiro, o que decía, por algo hai que empezar, por tanto, se empeza por la atención aos enfermos de Alzheimer e tamén ás súas familias, a través desta concertación, e decía que a previsión este é un novo sistema de atención, o sistema por concierto dá máis seguridade e máis liberdade aos usuarios e, por tanto, a previsión é, pouco a pouco, un esforzo económico importante, se decía 18 millóns de euros para 300 plazas en atención a Alzheimer, e ir estendendo pouco a pouco. Non é privatización, se estende a todos os modelos de xestión, tanto as prazas que se están xestionando directamente como a aquelas que en concierto si estamos falando para prazas que agora mesmo están en centros privados. Pero un sistema non supón aumento de prazas, supón, en principio, non é esa a pretensión. O que pretendemos é darlle liberdade ao usuario para que decida onde quere que se lle preste ese servicio, non como ahora que ten que estar un pouco a disposición do que haxa en cada momento, ou do que lle indica a Administración. E a segunda pregunta, bueno, mire, eu non, que sinceramente prefiro non entrar, teño tamén a miña opinión das manifestacións últimas do señor Garamendi, non me gustaron esas expresións, en absoluto creo que se poden defender as ideas sin recurrir esas expresións que todos coñecemos por medios de comunicación. Respecto á discusión, non é a primeira vez que se me fai esta pregunta e non vou variar a resposta respecto ás discusións de se a cantidade maior ou menor non é oportuna. Eu as negociacións salariais dentro da patronal as deixo para eles e para decidir, eles están opinando, está opinando o representante salarial sobre se é moito ou é pouco. A mí o que non me gusta é que todo o que ten que ver coas subas salariais, que entendo que son necesarias, e, por lo tanto, creo que é necesario subir o salario mínimo interprofesional, que afecta a moita máis xente que só unha persoa, en que esa persoa ser o señor Garamendi. Creo que isto hai que facelo con moito máis diálogo e lamento moitísimo que ese pacto de rendas que tantas veces vimos reclamando e que suporía unha implicación real do goberno con todos os agentes sociais para dar estabilidade a esas subidas non se produza e estemos nestas discusións, en estes manicaísmos, quen é máis bo, quen é máis malo. Creo que isto habría que leválo de outra maneira. Boa tarde. Queríalle preguntar si cree que estas facilidades que se acordaron cos médicos para que poidan compatibilizar, se xa máis sencillo, máis simple, que compatibilicen pública e privada, van contribuir a resolver o malestar social que se mostrou, por exemplo, o fin de semana pasado na rúa. E, por outra parte, quería preguntar cal é a súa opinión sobre o aborto. Gracias. Sí, mire, imos ver. A primeira pregunta, levamos tempo, non só a semana pasada, tiña ocasión de respostar xa, houve moitas preguntas previas á manifestación na rol de prensa do derradeiro Consello anterior a este, decía que levamos tempo intentando introducir melloras na sanidade pública. Un dos grandes problemas, o gran problema é a falla de médicos, por lo tanto, todo o que podamos facer para evitar que máis médicos abandonen a pública para exercer só na privada, creo que benvidas teñen que ser. Esta medida, xa lles dixen en varias ocasións que iba dirixido precisamente a isto, a intentar reter, con independencia de que tamén estén traballando na privada, intentar reter o maior número posible de profesionais sanitarios, de médicos na pública. Por lo tanto, isto é unha medida máis encamiñada a mellorar a sanidade pública, non vai directamente encamiñada, e esta en concreta, a apaciguar ningún malestar. O que queremos é mellorar en conxunto. Por iso eu decía o día da manifestación que non é bo pensar, como fan algúns, na sanidade pública só un día, o día da manifestación e por intereses políticos. Hai que pensar todos os días con medidas continuas, e esta é un exemplo máis. E respecto da segunda pregunta, mire, eu creo que o debate quedou zanxado, o Constitucional, o debate sobre o aborto estou falando. O Constitucional fixo un pronunciamento sobre unha lei, dixo que a lei era válida e, por lo tanto, o que contén a lei se converte en dereitos, que para eso están as leis. E, por lo tanto, unha vez pronunciado o Constitucional sobre a validez dunha lei, creo que pouco máis hai que opinar, e as opinións personais de cada un, polo menos na miña opinión, volvo a dicir, eu creo que está un pouco de máis. O Tribunal falou, hai unha lei, hai que cumplila, e, por lo tanto, os dereitos reflexados nesa lei son dereitos que se deben respetar. Bos días, presidente. A Comisión Europea anunciou onte a apertura dun expediente contra España polo mantemento
na súa legislación de prórrogas nas concesións da costa superiores, de ata 75 anos. Quería preguntarlle se entende que esta decisión da Unión Europea pode influir na redacción da lei do litoral no seu trámite. Tamén se cree que pode ter alguna influencia no futuro de ENCE, que está suxeito a unha desas prórrogas. Por último, se ten alguna información do Goberno Central de que pensa facer co expediente. Gracias. No, empezo polo final, é que non temos outro coñecemento que o que reflexaron onte os medios de comunicación, e, por lo tanto, pediría ao Goberno Central que pode ter probablemente un acceso máis directo a toda esa información que a facilite e a difunda e non a permita coñecer canto antes. Creo que isto é o primeiro. Polo que sabemos, que, insisto, non sabe moito, parece ser que se refire ás prórrogas automáticas, non ás prórrogas concedidas previa unha evaluación das circunstancias. O digo por conectar con outras preguntas que tamén facía, no caso de ENCE. E, en todo caso, eu o que lle pediría tamén ao Goberno Central é que primeiro, vamos a coñecer exactamente de que va esa resolución, o contido do que onte se apuntaba, e segundo, creo que o que sí se pronunciou claramente foi o Tribunal Supremo. Por lo tanto, que non intentemos seguir contradecindo despois do pronunciamento do Tribunal Supremo outra vez volver a poñer en perigo tantos postos de traballo e generar tanta incertidume. Espero que o Goberno Central non intente caer nesa tentación, sobre todo vendo que parece ser que o caso non é o mesmo. E, dende logo, volvo a decir, sin coñecer máis que o que sabemos onte, xa estuvimos vendo ata onde podemos, o proxecto de lei de ordenación do litoral non entraría en colisión. Estamos falando de cosas diferentes. Os prazos, todo o que ten que ver con prazos, e mesmo a normativa básica, xa dixemos moitas veces, é estatal. Nós o que queremos é ordenar e facer unha interpretación acorde a todo iso. Por lo tanto, dubido moito que entre en colisión. Sí, con respecto ao reparto do fondo local, en que data se vai facer? En todo caso, vai ser estos 15 millóns os que falaba, vai ser entre as eleccións municipais. Con respecto á área de turismo termal, teñen pensado xa un perfil para ocupar esta área, cando se vai a nomear o responsable ou a responsable da mesma? Sí, e respecto ao primeiro, mire, a min que me tocou durante bastantes anos, nas miñas anteriores responsabilidades, tramitar convocatorias de axudas e de órdenes respecto a concellos, a miña opinión é que todo o que se refire a capítulo 7, por así decir, que transferencias a concellos, transferencias a outras administracións para que se executen, canto antes se inicia o procedimento administrativo, moitísimo mellor. Por lo tanto, tomou acordo con o Consello da Xunta de Galicia, descoñezo se queda a facer algún trámite máis, pero polo que teño entendido, sería unha convocatoria inmediata. Eso non quere decir que non sei o prazo de resolución, pero ás veces, cando se agarda demasiado tempo, despois, a hora da xustificación, veñen os problemas, e ás veces non pode haber xustificación, se entramos en prórrogas, todo iso. Non sei, sinceramente, cando sería o prazo de resolución, nin o tiña pensado, esta é unha primeira vez que se vai facer este tipo de cousas, espero que se consolide, ademais, este tipo, porque máis creo moi necesarios, as liñas de axuda son necesidades directas de moitos pequenos concellos. Respecto a convocatoria, supoño que sí, que antes das eleccións a resolución o descoñezo absolutamente. E outra pregunta era? Perdón? Sí, bueno, isto un pouco mesmo, era un compromiso que me gustaría, pois é que tiña unha certa complexidade administrativa, incluso que se tivera tomado antes. Este é o primeiro paso, queda todavía, aí sí que me consta, porque máis depende de turismo directamente, que está encadrado en presidencia, como saben, queda todavía a facer algún trámite máis que non depende de acordo do Consello, pero este era necesario, era o primeiro, e en canto este todo feito, pois daremos cumprida a conta. Non teño pensado un perfil todavía, creo que ten que ser, pero vamos, falando un pouco en alto, unha persoa que coñeza a administración, dende logo, porque estamos falando de coordinar varios departamentos que agora mesmo teñen competencias sobre a materia, pero están dispersos, e que tamén debería coñecer todo o que ten que ver coa promoción do turismo do tecido turístico, pero non teño un perfil. Primeiro hai que crear o posto, despois intentar seleccionar a mellor persoa. Sí, boas. Quería preguntar en alusión á pregunta do compañero se non cree que o pronunciamento da Unión Europea sobre a lei de costas pois é un tirón de orellas hacia o Executivo español e tamén o Executivo galego que permiten a construción de vivendas no litoral. E despois, relacionado tamén co tema de sanidade, o Partido Popular respondeu á manifestación do outro día con a campaña en redes. Quería preguntar se vostede cree que
que Pedro Sánchez é o que tiene la cura do que pasa na sanidade, exclusivamente Pedro Sánchez e o seu goberno, e se non considera tamén que é a sanidade o punto débil do Executivo do Partido Popular nos últimos anos, desde que Alberto Núñez Feijóo goberna, posto que xa houve máis de 10 grandes manifestacións neste país relativo á sanidade. É dicir, non cree que realmente hai un problema grave coa sanidade en Galicia. Gracias. Sí, respecto ao primeiro que volvo a insistir, non coñezo, estivemos preguntando, se pode imaginar dende o día de onte, un tema que nos preocupe, polo tanto, necesitamos máis datos, por eso espero telos canto antes, é verdade, cando os teñamos, podemos facer, incluso no seguinte Consello, noutra ocasión, unha valoración máis positiva. A mí o que me din é que se refire a prórrogas automáticas, non foi o caso, lóxicamente temos todos na cabeza, despois da sentencia do Supremo, e que tampouco son interpretacións novedosas, que incluso houve outros pronunciamentos parecidos, según me din tamén, e, por tanto, estou seguro de que o Tribunal Supremo coñecía todas estas circunstancias cando tomou esa decisión. Ya para analizar se pode ter máis connotacións en Galicia respecto a nosa lei do litoral, me din que non, pero, bueno, vamos a esperar, eu, dende logo, agardo que non, e en todo caso, o que lles decía, se o que, ao final, a lei de ordenación do litoral o que permite dar seguridade xurídica, non vai innovar, non vai facer cousas que non permitan a legislación básica estatal en materia de costas, de litoral e de dominio público. O que queremos é facer tomar determinacións que non deixen agora mesmo a inseguridade xurídica que se está propoñendo, pero non podemos, en ningún caso, cambiar normativa estatal. E, por lo tanto, a normativa estatal tamén terá que ceñirse, tería que estar ceñéndose xa, supoño que estará facendo o que di a Comisión Europea. Outra pregunta, non é ninguna sorpresa para ningún de vostedes escoitarme decir, como vou decir unha vez máis, que hai moitas das cousas que hai que solucionar na sanidade pública, e non só na sanidade galega, en todas, na sanidade pública tamén, na sanidade galega pública tamén, que non dependen de nós, dependen do Goberno Central, por lo tanto, cousas fundamentais agora, que sea convocatoria extraordinaria, especialidade de urxencia, cambio dos criterios de docencia. Por certo, ahora resulta que, en vez de facilitar as cousas, parece ser que ainda vai ser máis complicado formar os médicos de primaria nos centros de saúde, porque se exixen requisitos aínda máis duros cando estamos pedindo obxectivamente que se rebaixen porque é posible. Por tanto, entenderá vostede que aquí o Goberno Central en materia de sanidade ou está de tertuliano ou donde hai que buscar solucións, busca un novo problema ou atornilla os problemas que sabía. Por tanto, creo que o señor Sánchez, sinceramente, sí que ten unha parte importante da solución. Eso non quere decir que nós non teñamos que facer cousas. A proba son todas as medidas que vimos executando xa non só nos últimos meses, dende que eu teño responsabilidades como presidente, sino moito antes. Mire, todos sabemos, outra cousa é que interesa aquí aos partidos de oposición ocultalo, que os problemas da sanidade pública son xeralizados. Xa non vou decir en outros países de Europa, que tamén probablemente, pero aquí en España hai problemas específicos e que non son alleos ni moitísimo menos a sanidade pública galega. Por lo tanto, eu por eso demando esa solución global, e por eso me sorprende tanto, ou xa cada vez menos, que o Goberno Central considere que este é un problema que debe solucionar cada comunidade autónoma, pero todos vostedes saben que o descontento e as exixencias son comuns, non só en Galicia. Eu o que creo que aquí estamos intentando facer un esforzo importante, por eso, cando escoito falar de que o problema son as privatizacións que queremos facer, eu les preguntaría que privatizacións se está querendo facer na sanidade pública, menos cartos, menos recursos públicos dedicados a concertos que co bipartito, e onde están os recortes, onde hai 1.300 millóns de euros máis que no ano 2009 dedicados á sanidade pública. Moi ben, moitas gracias.